O Concello de Cambados esgotará todas as opcións posibles para regularizar o campo de fútbol de Castrelo. O terreo, que ten máis de 40 anos, foi construído sen autorización e sen licencia de costas, polo que o organismo autonómico reclama a súa demolición. O goberno local quere evitalo e solicitará unha concesión. Independentemente do que a lei diga, que sempre é interpretable, o sentido común di que o lógico, o sensato, é que ese campo de fútbol permaneza aí e se siga utilizando. Por lo tanto, agora estamos cos trámites do levantamento topográfico para ter ben planimetradas as instalacións e facerle a solicitude a Costas da concesión do terreo. Ou incluso a desafección para que ese terreo pase a ser definitivamente de titularidade municipal. O Concello agarda que Costas acepte a súa solicitude e que, no caso contrario, non demole o campo. Queremos loitar hasta o final porque creemos que eso, o sensato, o lógico, o coherente é que ese campo de fútbol siga aí e non obligarnos a buscar outra alternativa, porque entendemos que realmente o impacto ambiental ou paisaxístico que ten é menor, é nulo, que pode ser perfectamente compatible con mantelo nesa ubicación. No caso de que Costas acceda a solicitudes do goberno local, o Concello acometería numerosas reformas no campo para dotalo de boas instalacións. A idea sería dotalo de césped, que agora mesmo é un campo de terra, facer melloras nas gradas, o perímetro, tamén cerrar mellor o perímetro, bueno, hai unha serie de melloras, a iluminación, unha serie de melloras que habría que acometer, que sin autorización de Costas, principalmente, que son os propietarios dos terreos, e despois habría que conseguir outras autorizacións, que tamén se solicitaron no seu momento e viñeron denegadas, que son a de Augas de Galicia, o Plan de Arrendación de Litoral e a Consellería de Medio Ambiente, pero esas son subsanables, é dicir, esas con reformas, con melloras no proxecto, poderíamos solventalas. O principal escollo que temos é a titularidade dos terreos, que é Costas. A outra opción que tería o Concello é construir un campo novo, unha opción que descartan dende o goberno local, debido á dificultade de atopar unha parcela de máis de 12.000 metros cadrados e ao alto investimento que sería necesario.